A Subdelegación do Goberno en Pontevedra di non á instalación do almacén de pirotecnia en Coaxe, no concello de Catoira. A conclusión dos técnicos da subdelegada do Goberno. E esta dependencia informa desfavorablemente o depósito de consumo de explosivos. Segundo o alcalde en funcións, este informe vai na liña das diferentes resolucións asinadas por el dende o Concello. Alberto García apuntou que en todo momento se opuxeron á instalación da pirotecnia. Non facía falta tanto ruído para semejante decisión, porque as decisións estaban tomadas por esta alcaldía e por o ayuntamiento no seu momento e legalmente. Quen se opuñía, principalmente o BNG, a tomar as decisións legales, senón de facer ruído, por saleulle o tiro por a culata. García criticou o BNG por empregar a polémica levantada pola posible instalación deste almacén durante a campaña electoral. O rexedor en funcións apuntou que o informe da subdelegación chegou ao Concello en abril e que decidiu non facelo público para precisamente non influir no proceso electoral. Donde dicía que a decisión desto que a tiña o Concello. Pois nada máis certo. A mentira que acabamos de falar. Quen toma a decisión é a subdelegación. Agora vese quen é o que dicía a verdad e quen non dicía a verdad. Quen é o mentireiro do pueblo, que é o próximo alcalde de Catoira. É o máximo mentireiro do ayuntamiento. O socialista apuntou que descoñece se a empresa promotora do almacén de pirotecnia ten intención de recorrer a decisión da subdelegación do Goberno.